Buenas tardes. Vamos a comenzar este pleno extraordinario. O primeiro punto do orden do día, ratificación da ausencia da convocatoria. Justifícase a ausencia na necesidade de aprobar polo pleno a participación no plan de obras e servicios municipais o POS. Acaba o prazo o día 19, pero hai que subir toda a documentación antes. Entón, por lo menos necesitamos un día para evitar que haya ningún tipo de susto con caídas de internet ou demais. Entendemos a ausencia, pero que non sea así un continuidade, non vou entrar máis. Sí, eu tamén vou dicir eso, que a ver se procuramos unha mellor organización para levar as cousas con máis calma e que non haxa que andar colocando plenos urxentes. Levamos 2 en 2 meses e para nós é un prexuicio recibir a convocatoria con tan pouca antelación e, de feito, se temos un pleno urxente non podemos poñer na orde do día o tema do polígono por ser urxente. Entón, o que pedimos é unha mellor organización e facer as cousas con máis previsión. Ben, hai que votar, non? Sí, Vamos a favor, entón, entendo que por maioría, non? O segundo punto do orden do día, aprobación da participación do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal. Plan Único Concellos pós-2020 da Diputación Provincial da Coruña. Propónse adoptar o seguinte acordo. En primeiro lugar, participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos post-plus 2020 da Diputación Provincial da Coruña, cusas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade e solicitar a aplicación da achega préstamo provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo a achega provincial 2020, achega provincial 2019 e préstamo provincial 2020. En primeiro lugar, como financiamento do pago a proveedores non se solicita nada, 0 euros. Como financiamento de gastos correntes se solicita na achega provincial 2020 47.881,12 euros. Da achega provincial 2019 non se solicita nada. En total, como gasto corrente, se solicitan 47.881,12 euros. Para o financiamento de investimentos, a achega provincial 2020 solicita o seguinte: ampliación do abastecemento de auga potable a Barcala, a Baña, por 91.625,47 euros. Saneamento Seilán e San Mamé de Baña, 75.574,32 euros. Como achega provincial 2019, se solicita pavimentación 13 a Baña, cun orzamento de 52.051,64 euros. Con cargo ao préstamo provincial 2020, se solicita pavimentación Barro Cantalarrana a Baña, por un importe de 146.692,61 euros, pavimentación Nantón a Baña por un importe de 49.728,68 euros. Como reducción de débeda con entidades financieras non se solicita nada e como plan complementario se aproba o plan complementario do ano 2020 coas seguintes investimentos: pavimentación Señores Buchaín, 31.895,19 euros. Pavimentación Faín de Surbos Fasín, 36.244,38 euros. Millora e reposición Camiño de Servicio Lameiro Rial, 167.338,38 euros. Pavimentación A Edreira, 31.077,42 euros. Pavimentación Lañas e Fiopans, 49.170,94 euros. Pavimentación Menlle de Arriba Paradas, 86.860,73 euros. Pavimentación Gosende Estrada Carballeira, 36.780,81 euros. Pavimentación Límite Negreira Tarroeira San Mamede, 48.498 euros. Pavimentación O Cruceiro Canle Parasó, 45.964,29. En total, 533.830,14 euros. En segundo lugar, se declara que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes
para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. En cuarto lugar, se compromete o Concello a incluir no Orzamento Municipal de 2020 os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal dos investimentos incluídos na actualidade de 2020 se houbera. Non hai aportación municipal, todo vai a cargo da Diputación. En quinto lugar, se solicita da Diputación Provincial da Coruña a delegación no Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. En sexto lugar, declarar que o Concello non solicitou ni percibiu de ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existan axudas ou subvencións concurrentes de outras administracións, achégase detalle cada unha delas, evitándose que a suma total non supera o 100% do seu importe. Non é solicitada ninguna. En sétimo lugar, se autoriza a Diputación Provincial da Coruña a obter certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está correcto das súas obrigas tributarias e a Seguridade Social. E, por último, se faculta expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. Ben, si queres comentar algo? Sí, nada, que nós evidentemente vamos a votar a favor. Os criterios que empregamos para facer o noso POS, a nosa proposta, pois eran solicitudes de compromiso por Galicia que fixeramos na anterior legislatura. Nos temos que ser coherentes co pedido na anterior legislatura, con o noso programa electoral, como sempre digo, a nosa folla de ruta. Con este POS pois cumprimos varios puntos do noso programa electoral e tamén tendo en conta os criterios que dixemos nesta mesma sesión extraordinaria na anterior legislatura. Queremos facer unha actuación para promocionar turísticamente o noso Concello, que é a mellor reposición do camiño de servicio do río Barcala, que está nunha primeira fase, e despois tamén mellorar a traída de agua e o saneamento. Entón, da nosa proposta inicial, pois, recóllense 8 actuacións, entón estamos moi de acordo e vamos a votar a favor. Bueno, nos consideramos de que o plan debe ser servicio da Diputación, con outro tipo de plan, o plan marco, o plan de camiño municipais, ou GDR, ou calquer outro tipo de plans que se poden incluir infraestructuras. Nós entendíamos que unha das cousas era a mellor estrategia que temos que ter nos viales. É dicir, falabas ahora, independente das infraestructuras que son viales tamén cambian outro tipo de actuación. Pode ser a nivel cultural, a nivel socioeconómico, a nivel de promoción económica, e nós entendíamos que unha das prioridades para o mismo que temos é atender un pouco as diferentes prioridades. É dicir, caben moitas máis, pero bueno, este é unha primeira toma de contacto porque esperemos que tamén que xa lo único da Diputación, porque no reparto hai un 50% menos como exponente a realidade do 2019. Entón, entendemos que o abanico ten que ser amplio, de aí que vai no plan complementario un abanico tamén importante, e tamén, pois, esperemos que tamén haxa outro tipo de órganos e subvencións que podemos tamén incorporarnos para facer o uso delas. Nos decir que todos os proxectos son bons, todos son beneficiosos para os veciños e veciñas da Baña, que o noso grupo gustaría unha maior inversión en saneamento, que as obras de pavimentación foran na súa totalidade en aglomerado quente. Tamén detectamos a necesidade de destinar para gasto corrente, nun principio, pois, a nosa proposta ronda os 150.000 euros frente aos 47 que vai ao final, xa que imos ter que afrontar unha débeda cos traballadores de máis de 300.000 euros contraída con eles. Co fin de consensuar entre os tres grupos políticos, pois non foi posible facer todas as cousas que, pois, nun principio, pretendíamos. Imos a votar a favor deste plan único, no que todos os grupos políticos aportamos distintos proxectos, chegamos a un documento e ao final vamos a sacarlo. Entón, se nos parece, procedemos a votación. Votos a favor. Por tanto, aprobase a votación. Ahora que non falla internet. Está fallando. Pois hoy esta mañana... Está fallando internet, pois. Bueno, pois, sendo
o último pleno do ano. Deseamos a todos felices festas, os veciños da Baña tamén. Vémonos o día 23 nesa comida que temos programada aí, a ver se podemos asistir os máximos posibles. E acabedes ben o ano que empezedes mellor. Vale? Vale. Levantamos a sesión, entón.